Imos facer unha chamada para encargar as froitas para a semana da froita. ¿Es para hacer el pedido, Lucía? Sí. Un momentito. Hola, buenos días, Lucía, soy Paloma. Dime. Eu son Xulio. Chamaba... Si. Vouche ler as froitas favoritas do noso cole. Perfecto, espera Sí. que te voy a apuntar, ¿vale? Dame un segundillo. Sí. ¿De Dinos qué cole me llamas? Dime de qué cole me llamas primero, así te busco aquí. do Quinte da Moaña. Lo que te la moña, dame un momentillo, ¿vale? Vale. Vamos a ver, que te la moña, que te busco. Así que vas a hacer tío pedido. Sí. Perfecto, vamos a ver. Dime se hai as frutas ou se non, vale? Vale, de acuerdo. A ver, hai amorodo? Amoroso sí, sí que tenemos. Sí. Hai cereixas? Cereiza no está en temporada, eso tenía que ser para o verano, ¿sabes? En ese momento no nos hay. Vale. Hai mazás? Mazá sí. Mira, mazá tenemos dos variedades. Tenemos a mazá golden, que por fuera é amarillilla, e despois temos unha mazá de color vermella. Calqueira? Vale, te gustan as dúas, entón. Sí. Tedes melocotón? Melocotón tampouco está en temporada, é unha fruta máis ben tirando para o mes de maio. Tedes plátano? Plátano sí, E níspero? níspero tamén. E peladillo? Peladillo tampouco, pasa o mesmo que o melocotón e a cereza. E tedes pera? Venga, sí, vamos a ver a conferencia. E xa está. La estaría. Vale, entonces, de esas que teño, cal te gustaría que te sirva? Esas 5. Esas 5. A ver, te teño que servir fruta para 10 días, ¿vale? Entonces tenemos que escoller, pues eso, si son esas 5, las tenemos que distribuir nas 2 semanas, ¿vale? Mira, en primer lugar, te aconsello que a fresa que a poñas para consumir os luns, porque é unha fruta que se estropea así bastante, bueno, o ideal é que a consumades o luns, porque é de conserva, sabes? Sí. Se deixades ao día seguinte, como está fora do frío, pues estropearía. Vale, entón xa vou a poñer para o luns, te parece? Vale. Sí? Vale. Como luns se poñe fresa, que máis? Agora, a mazá golde, que prefires, a mazá amarilla ou a mazá roja? Calquera das dúas. Calquera das dúas. Vale, pues vamos a poñer mazá. Se vou a poñer a golden porque creo que aos nenos nos gusta máis a golden, vale? Vale. Despois plátano, por exemplo, te parece plátano? Sí. Que ten aí un montón de fósforo, sí? Sí. Vamos a ver. Despois o níspero, Sí. sí, te parece? Sí. E despois a clementina. A clementina, bueno, é unha variedade de mandarina. Esa queredes? Sí, vale. Vale, perfecto. Pues mira, te explico un poquinho como van a ser as entregas, vale? Vale. Mira, o luns, día 16, o primeiro luns, se vou a entregar fresas, mazá golden e plátano. Despois volvemos a entregaros outra vez froita o miércoles 18. Aí entregaría níspero e clementina. E logo, na seguinte semana, repetiríamos de novo. O luns entregaría fresas, mazá golden e plátano, e o seguinte miércoles entregaría outra vez níspero e clementina. Que te parece así? Me parece ben. Sí? Sí. Pues entonces xa cerramos a clase, ¿vale? Vale. Mira, necesito saber unha cousa. Que hora tedes o recreo? Ás 11:30. Ás 11:30. Vale, e ti saberías decirme a que hora hai xente aí para que o repartidor vos poida levar a fruta? A que hora abre o centro? O centro abre toda a mañá. Pero, por exemplo, ás 8 da mañá hai alguén aí xa que poida coller a fruta? No. Que o repartidor chegue? Non? A que hora empezan as clases? Ás 9, por exemplo? Ás 9 sí empezan as clases. Ás 9, vale. Entonces, mira, vou a poñerle aquí ao repartidor
Vale, Veña, pois quedamos así. sí. Un placer falar contigo, vale? Igualmente. Veña, ata logo. Chao.